Este sábado terá lugar o primeiro campeonato CrossFit Vila de Noia, un deporte en auxe que xa conta cunha ampla representación na comarca. Unha primeira edición que de seguro non vai ser a única, que vai dar lugar a vindeiras edicións de maior calidad. Un evento que xa na súa primeira edición, como nos vai entrar a explicar máis polo miúdo despois Alfonso, ten representantes de todo o territorio nacional e incluso internacional. Confiamos en que vai ser un evento de referencia para toda Galicia e que convidamos a todos os aficionados a este deporte e incluso a xente que o descoñeza a que poidan participar ou disfrutar desta actividade, porque é un deporte moi completo, porque é un deporte que axuda a poñernos en forma e que se está practicando en Noia, que moitas veces se descoñece, pero que temos aí a Alfonso que está facendo unha gran labor. Esta modalidade deportiva combina exercicios metabólicos de halterofilia e gimnasia de alta intensidade. No campeonato que terá lugar o sábado daránse cita aos participantes clasificados a través dunha primeira fase realizada online. As probas presenciais terán lugar en varios puntos do municipio. O primeiro WOD ou proba realizarase ás 10 da mañá no campo municipal de San Lázaro, onde se aproveitarán as pistas de atletismo e combinaránse con algúns outros exercicios para realizar esa proba. Pola tarde, realizaremos ás 5 da tarde dúas probas no parking de Ruiz Falcone, aquí en frente do Concello. E, haberá exercicios moi espectaculares, poderase ver exercicios de volteo de rodas, escalar a corda, vale? Despois pasaremos ás 9 da noite, será a proba final, xa no pabellón municipal de Noia. Mais alá da vertente deportiva, destaca deste torneo o seu carácter solidario. Todos os fondos recadados destinaránse á Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva, fundada por Edu Agraso e a súa muller, co fin de conseguir financiamento para investigar esta rara doenza que afecta ás súas fillas. ASPOV é unha asociación sin ánimo de lucro que nace a raíz da enfermedade que teñen as miñas fillas, as dúas semelgas, Celia e Cayetana. Dúas nenas que nacen no ano 2010 e a que diagnostican a heteroplasia ósea progresiva. A heteroplasia, ou a POH, como é o acrónimo, é unha enfermidade que consiste na formación de oso extra na pel e no tecido subcutáneo, músculos, tendóns e ligamentos. É unha enfermidade que se produce pola mutación do gen genasa 1, ou sea, sería, por decirlo así, un antoxo xenético, non? Ante as dificultades que surden a raíz da enfermedade e os problemas que temos con administracións, a falta de financiación, etc., decidimos como pais fundar ASPOV, que ten como objetivos primordiais dar a coñecer a POH, recaudar fondos para a súa investigación e facer actividades de inclusión que normalicen a vida dos doentes de enfermidades raras. Ademais deste campeonato deportivo, nos últimos meses estánse a desenvolver numerosos actos solidarios en favor desta entidade que busca concienciar e dar visibilidade a esta e outras enfermidades raras que carecen de medios para a súa investigación.